Boas noites. Non por estar afeitos, deixa de abraiarnos. O galego volta á primeira liña da batalla política. O Tribunal Superior de Xustiza pon en entredito o decreto do plurilingüismo do goberno de Feijóo, un decreto que resta presenza ao galego no ensino para igualalo co castelán e co inglés. Pero cal é a auténtica relación da sociedade co galego? Existen eses conflitos na rúa? Esta noite imos facer unha fotografía da terra. Serán os galegos os que falen do seu uso da lingua. Hoxe, en Informe en V, a guerra do galego. En televisión empréganse os pitidos para censurar certas palabras malsoantes ou ofensivas. Merda, cajo, cona, ui, que carallo. Así de doado. Hoxe preguntámonos, acaso o galego mal falado non é ofensivo? Que pasa cando se lle poñen pitidos aos erros lingüísticos que saen pola boca dos nosos representantes políticos, sexan do partido que sexan? E eu lle preguntaba aos globos aristóticos que resultado dira, Ese persoaxe do grande debuxante, ese persoaxe de traxedia social e humana. Castelanismos, hiperenxebrismos, vulgarismos, de todo temos no Parlamento. E de todo ten o presidente Feijóo. Casi un 40% o absentismo laboral. O mantenimento do noso liderado dice que gastamos 103 millóns de euros. É verdad que gastamos 43 millóns de euros menos do que gastaban vostedes. Vostede sabe igual que a min. Estuvo 5 anos no Consello de Administración de Caixa Galicia. Iso sí, é ben sabido e ben sabemos que pitido non é normativo. Eso é un problema seu. O 20 de maio de 2010, a Xunta aproba o novo decreto do plurilingüismo para o ensino. Ata ese momento, os centros escolares aplicaban o decreto do bipartito, aprobado en 2007. Núñez Feijóo encargouse de tumbalo, como prometera en campaña. O que para moitos era unha amenaza, tornaba así en realidade. Antes da súa aprobación, a Xunta consultou con 28 organismos, entre asociacións, sindicatos, partidos e institucións. Só 4, entre eles o Partido Popular, apoiaron os puntos fundamentais do texto. Os demais o rexeitaron ou pediron cambios. O goberno fixo oídos xordos. Nace no consenso dos sectores da lingua. Tamén é importante recordar que xa o decreto anterior do ano 2007, o chamado decreto do bipartito, non tivo o consenso de todas as forzas políticas, é dicir, non foi consensuado con o PP, que nese momento era o partido mayoritario na Cámara e na sociedade. Defendimos desde o primeiro momento que este era un decreto que incumplía o Plano Xeral de Normalización Lingüística e que, por lo tanto, ademais introducía elementos que restrinxían a presenza do galego no ensino. A postura de AGE é moi clara, é dicir, o decreto ten que derrogarse. Ten que derrogarse porque representa un decreto que involuciona a situación do galego no ensino público. É dicir, por vez primeira, o galego retrocede na escola, a primeira vez en democracia. Non é un problema de derogalo formalmente, ten que retiralo e abrir un escenario de consenso que queremos. Había un plan de normalización lingüística aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia. É un bo escenario para volver a él, para sentarmos e para decir entre todos, aportando todos e cedendo todos algo, e o Partido Socialista quere estar aí. Dende a súa aprobación, multiplícanse as protestas, enormes manifestacións nas rúas para defender a dignidade do galego e pedir a derrogación deste decreto, que entenden despraza e fai de menos a lingua. Unha norma con 3 puntos básicos en conflito. Estes 3 piares, pregunta aos pais, reparto de horas entre castelán e galego e chegada da inserción do inglés como lingua de ensino son, eu creo que 3 argumentos bastante febles para atacar unha norma que, polo demais, como digo, na súa praxe diaria non crea problema ningún. Non pensan o mesmo estes colectivos. O seu rexeitamento pasa da rúa aos xulgados con recursos que se traducen en ata 8 sentenzas. Nun auto de novembro de 2012, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia declara ilegais 2 dos puntos fundamentais do decreto. A enquisa aos pais para determinar a lingua predominante na aula e a liberdade do alumno a expresarse no idioma que escolla. Para moitos, unha vitoria que remarca o espírito desgaleguizador do decreto. O Tribunal derogou 2 parágrafos de 2 artigos, que non son siquera 2 artigos enteiros. É o parágrafo 5.2 e o 12.3.
Quer dicir que non sei ata que punto se pode dicir que se obtén unha victoria cando ti pretendes alcanzar 30 e o que che dan é un anaco de 2. Do que se refire estrictamente á lingua galega, nos consideramos que sí, porque son os aspectos nucleares. Que as sentencias non se miden ao peso, non? Sino pola importancia, digamos, do que están dicindo esas sentencias. Cando di que 93%, sí, é que o 93% nadie o cuestionou. Cuestionabas o núcleo, non o resto do decreto. Ese é o meollo da cuestión. Isto sería tanto como preguntarle aos pais dos rapaces de tal centro lles gusta as matemáticas, porque se non lle gusta, tampouco as damos. Despois de valorar se recorrer ou non, a Xunta decide acatar a sentenza, pero mantén a consulta. As familias teñen que encher unha enquisa indicando cal é a lingua nai dos seus fillos. As opcións galego, castelán ou outra. O cuestionario foi apoiado polo Alto Tribunal Galego, sempre e cando non fose vinculante. Pero entón, para que se fai a consulta? Nós non preguntamos que lingua quere vostede que lle falemos ao neno na escola. Iso era algo moi distinto. Nós o que estamos preguntando neste momento é que lingua se lle fala ao neno na casa. Leva facéndose xa tempo. Pois, a ver, como enquisa aos pais, pois como mínimo dende o ano 89. Que iso non pode ser o criterio que utilice a Administración a hora de garantir unha oferta educativa no que o galego non este excluído, non? Por lo tanto, a nos o que nos parece unha tomadura de pelo que na práctica o goberno galego seguía mantendo durante moito tempo en desistindo a sentencia que iba a ser fundamental, non? E que logo, como ten uns requerimentos por parte do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, diga, bueno, non o vamos a facer así, pero logo na práctica sí, non? Que é dicir, a nos parecenos que iso é unha burla, non? A Xunta de Galicia pode seguir facendo consulta aos pais e ás nais? Sí. Esa consulta produce efectos legais? Non. Esa consulta será determinante para a Xunta de Galicia actual? Sí. Eles din que non é vinculante, pero tampouco non negan que eso vai servir para algo. E a nós o que nos dá medo precisamente é ese servir para algo futuro. É dicir, para que vai servir? Para que? A pregunta é por qué? Por que Feijóo necesita agora preguntarlle aos pais se non o necesitaron nin quen fixo a lei por unanimidade, que foi Fernández Albor, nin Fraga, nin Laxe, nin Touriño? Cal é a súa resposta? A miña resposta é que o Partido Popular, este Partido Popular, non todo, este partido que entón se chamaba entre os da boina e o do birrete, pois ben, o do birrete ten un problema de complexo persoal de identidade co galego. O pasado 17 de setembro, o Tribunal Superior dita unha orde forzosa, instando a Xunta que no prazo dun mes aplique a sentenza na que se declara a ilegalidade parcial do decreto. O tribunal non lle consta a execución da sentenza. Sobre o papel, a Xunta asegura atender esas exixencias. Por eso presenta un recurso. Unha solicitude que o pasado 9 de outubro o tribunal rexeita, explicando que o seu auto limítase a iniciar un proceso no que lle dá un mes de prazo para que a Xunta poida presentar alegacións. A oposición mantén que na práctica os cambios no decreto marcados polo tribunal non se están a cumplir. O que nos están dicindo nos centros é que, primeiro, non teñen coñecimento de que houbera unha revisión do propio decreto, o Secretario Xeral de Política Lingüística fala dunha circular que aclare ese tema, pero realmente a nos constanos en moitísimos centros en que non se coñece esa circular. A enquisa fíxose igual que se fixo nos anos anteriores e, polo tanto, aí si que na ten que aplicar, ten un descoñecemento desa suposta circular, pois a verdade é que todo unha chapuza de grande envergadura. O que entendemos que o Tribunal Superior dice é que esa enquisa non pode ser vinculante para a Administración e, en consecuencia, non será vinculante para a Administración. Pero simplemente preguntamos. Creo que preguntar neste momento aos ciudadanos o que opinan cando noutra comunidade autónoma se está discutindo se os ciudadanos teñen dereito a decidir ou non rachar coa Constitución Española e o Estatuto de Autonomía me parece, cando menos, unha singularidade. Núñez Feijóo comete a indecencia de reclamarnos sistemáticamente que respetemos as institucións e el mexa por riba do Tribunal Constitucional cando a sentencia o obriga a acatar a lei. Que é o que fai a Xunta? Di, bueno, non me vale como vinculante. E así executo a sentencia. Probablemente, e de xeito formal, o está a facer. Pero está conseguindo o obxectivo político primeiro, que é convertir a lingua nun problema, esta vez na escola. E que moitos galegos e galegas, en troques de mirar con agarimo a nosa lingua,
Vexan nela un follón permanente. O marxe da consulta aos pais, non menos polémica a distribución dos idiomas á hora de impartir as clases. O reparto 50-50 entre as dúas linguas é un reparto equilibrado que é suficiente para que o ensino lle dea boa actitude e bo coñecemento da lingua aos que están formando. Non é certo, non é certo. Ademais, tal como están establecidos os números, a presenza do galego no ensino público hoxe en día non chega nin ao 30%. O ensino infantil no ámbito das cidades non chega nin a, creo lembrar, en torno a un 3 e un 4%. Neses cálculos que se establecen, sempre na realidade o galego é inferior á presenza do castelán, porque o castelán ten garantidas polo menos xa as materias máis importantes en canto a número de horas, que son precisamente as ciencias, non? Formalmente, falar dunha discriminación no sentido de que se lle dedica menos que outros non sería exacto, porque en teoría reparte por iguais. Entre o inglés, que sería o novo elemento que se incorpora, o galego e o castelán. No embargantes, hai unha profunda trampa nisto. É que o inglés, que é unha lingua universal moi importante, sen dúbida, no mundo, que os nosos fillos deben coñecer, sen dúbida tamén, non é lingua oficial de Galicia. E ese é o gran salto. E aquí chega o terceiro punto do conflito, a incursión do inglés no ensino a un nivel similar ao do castelán e o galego, e que xustifica o nome do decreto. Pero ese plurilingüismo é real? Pódense superar as trabas da súa implantación? Ou en realidade é unha ferramenta para reducir a presenza do galego no ensino? Como imos cuestionar a chegada dunha terceira lingua de instalación ao noso sistema educativo? A xustificación non pode ser porque así temos máis oportunidades para emigrar. Non? Aspiro tamén a que teñamos un país onde a xente non teña que emigrar. O inglés está claro que o queren introducir de forma a forza, é dicir, estánse declarando centros plurilingües que o único que fan, pois, con todos os respetos, nalgúna materia é un catálogo de vocablos en inglés, pero que non imparten en inglés esa materia. O inglés, sin duda, é fundamental. E todos facemos o posible por poder falalo, porque sabemos que é unha lingua moi importante no mundo actual, pero non debe de entrar en colisión coas dúas linguas oficiais. Se eu teño que aprender matemáticas, o prioritario será que eu aprenda matemáticas. Se de moi cativo me dan matemáticas en inglés, podo avanzar en inglés, pero mellor non avanzo en matemáticas. É dicir, que hai problemas de tipo pedagóxico. Somos conscientes das dificultades da implantación dunha terceira lingua no ensino, pero en algún momento hai que empezar. O enfrontamento polo decreto leva a nosa lingua á rúa, o Parlamento, os tribunais e tamén os medios de comunicación. Unha entrevista ao conselleiro de Educación nun diario nacional acendeu os ánimos do hemiciclo galego. Xesús Vázquez acusaba os que se opoñían ao decreto de estar fora do sistema democrático. Exiximos o amparo, exiximos que o señor Jesús Vázquez nesta Cámara se retrate desas manifestacións total e absolutamente inxuriosas. Se non é así, informo xa nesta Cámara de que o Bloque Nacionalista Galego emprenderá de inmediato accións xudiciais contra o señor Jesús Vázquez. Eso é moi grave nunha democracia. Decir que o que pide legitimamente, nun debate político aberto, respetuoso cos demais, a retirada dun decreto é un antidemócrata. Quen é un antidemócrata é quen di esas cousas. Ele actúa con prepotencia e, sobre todo, actúa de forma tal que nega a posibilidade do diálogo, do verdadeiro diálogo. O galego parece estar lonxe desa paz, dese sosego e desa calma. Non o estará se a nosa lingua se emprega no debate político como se fose unha arma. O galego non é un problema nin para a xente que fala galego, nin para a xente que fala galego ás veces, nin para a xente que fala castelán. Para quen é un problema neste momento o galego? Pois para algunhas forzas políticas que creen que van ter réditos electorais a hora de esgrimir o galego como bandeira. E decir, como fai o PP, que isto da lingua é cuestión de nacionalistas é algo que precisamente os socialistas non entenderemos nunca. O galego é algo de todos. O que pasou aquí, agora vemos que está pasando nas Baleares tamén e que intentaron aplicar en outros lugares. Por lo tanto, aquí o que vemos é como temos un goberno que cumple directrices de Madrid sin importarlle que eso vaya en contra das cousas que máis, que como galegos e galegas deberíamos defender. Feijóo vai ser o home que pasa a historia por facer máis que ninguén por convertir o galego nunha lingua morta. E iso é ben triste, pero vai a ser a súa medalla.
fixeron pola lingua galega Curros, Rosalía e Pondal no resurdimento literario a finais do século XIX, o que fixeron os galeguistas de principios do XX ou a Real Academia Galega. Todo apuntaba a que os séculos máis escuros quedaran atrás, pero a Guerra Civil trae a Galicia unha nova época de represión da lingua. Coa ditadura de Franco, o galego retrocede. Comezan 40 anos no que a lingua propia queda no privado. O castelán gaña terreo entre as clases acomodadas urbanas. O galego queda soterrado no rural. O falar galego era de pobres, nunha palabra, e xa está. Gloria ten 69 anos, é de Ribeira e sabe perfectamente o que era falar galego no rural naquela época. Na súa casa era o habitual, tamén no resto da vila. O galego mal falado. O chapurrado daqui noso, con ese jejeo, non hai máis. A miña, naquele entonces, é de casi todos. Na casa, vamos a ver, e nas rúas cando non había personas que che podían chamar a atención, porque eu recordo, sendo meniña, que non se podía falar nas escolas. O caso de Bituca é totalmente diferente ao de Gloria. Ela era dunha familia acomodada de Compostela. Foi mestra e enfermeira e na súa casa o galego non tiña presenza. Era unha vergüenza hablar gallego. Es que hablar gallego te tachaban de paleta ya. Yo me acuerdo un día que estaba en el fútbol en Santa Isabel, viendo un partido, y me dice, señora, podes arrimar un pouco para outro lado, porque xa está ben, colle 2 sitios. E dije, madre mía, que paleta. Como mestra no rural, ela era quen lle tiña que ensinar castelán aos pequenos afeitos a falar en galego. Sempre lle gustou a lingua propia, pero ela era a primeira en dar exemplo. O galego non tiña sitio na escola. Os niños en las aldeas hablaban gallego. Yo estuve en una escuela cerca de Órdenes, un sitio que se llama Javestre. Entonces le decía a los niños, a ver, gallina, gallina. No, mira, gallina, gallina. Pero sí, así como hasta 20 veces. A ver, pon la lengua aquí, pon la lengua allá, para enseñar. Aguja, ajuga, ajuga. Todo en castellano, es que ni una palabra en gallego. Se non vaya profesora que era. Esa señorita non debe saber, non debe estudiar que fala galego, dirían. Bituca podería ter sido unha das mestras de Gloria. Tivo que traballar dende moi nova e os días que ia á escola levaba algún desgusto. Había mestres que castigaban con dureza a aqueles nenos que non falaban castelán. Tiñamos unha profesora que falaba moitísimo castelán, porque viñera de Valladolid. Eu xa che dixo, eu fui moi poquinha á escola, pero un día dos que fui, por non falar o castelán, mandou mirar á playa. A escola estaba na beirada da playa. Mandou mirar á playa, coller area gorda, estuve entre rodillas 2 horas na área, por non falar en castelán. O eu reconoso que tamén tiñamos que aprender o castellano, pero as dúas a un par. Ibas a unha misa e tiñas que falar en castellano, porque o cura chamaba a atención. Non tiña por qué, pero chamaba a atención. Na escola xa non dixamos, ibas pola calle, vías personas con un pouco máis de categoría e tiñas que falar o castellano, porque senón xa non eras ben vista. A ditadura eliminou deste xeito calquera manifestación cultural e social en galego. Da literatura agromaba algunha creación, pero sempre dende o exilio. A sociedade vivía en castelán, era o idioma que mandaba tamén nas relacións. Es que no podías. Alguien que hablaba gallego decías tú, que de la aldea. Mira, recuerdo que teníamos una amiga, ay, qué bueno está esto, mira. Teníamos una amiga que nos invitó, a una hermana y a mí, a las Sinas, a Villa García, a pasar una semana. Pues tenían una niña y la trajimos para Villa García. Entón a nena falaba todo galego. E dicían os chicos que nos teníamos a 20 anos, e esta niña que hable portugués, decíamos, fíjate, negábamos el gallego, era unha vergüenza. Eu non recordo que na escola, eu nunca vi un libro en galego. Ni na escola, ni en catecismo, ni na misa, eu nunca vi un libro en galego. Teño eu na miña casa agora, que non se facía nada en galego, todos os papeles eran en castellano. Fanse agora, hai anos aquí, pero antes non Deus che librara. Deus che librara, xa non che facía nadie che facía. No seu traballo nunha conserveira, Gloria chegaba a convivir coas dúas linguas. Unha, a da xente, a outra, a que impoñía a sociedade. Bueno, na fábrica, os jefes e os encargados falaban en castellano, e ti tiñes que contestar en castellano. Sí, os jefes sí. Cando todo isto acontecía na terra, os galeguistas no exilio continúan co seu labor. Castelao, Seoane ou Pondal conformaban a resistencia do galeguismo cultural e político. O cambio máis importante chega nos 70. O galego é recoñecido como a lingua oficial pola Constitución e polo Estatuto de Autonomía de 1981.
pero é certo que hai cousas que quedaran por moitos anos na xente. Me gusta que la gente joven habla más gallego, que lo defiende más. La gente mayor aún está con aquello de que era ordinario. Explícome mellor no meu gallego, ainda que non sea normativo, pero explícome mellor. Sí. Queres saber que eu cando ollo falar un gallego tan normativo, en moitas palabras non entendo, Dios mío, para que le deixarán falar ese gallego? Porque non falaremos todos o mismo gallego. Yo creo que también el gallego empezaron a hablarlo los de izquierdas. Ya si hablaba una chica joven gallego, decían, este do bloque. A Constitución de 1978 recoñece os dereitos de Galicia como a nacionalidade histórica, entre eles posuir unha lingua propia. A lingua galega está protexida pola posterior Lei de Normalización Lingüística do ano 1983. Imos avaliar o emprego do galego por 3 mozos que se criaron xa con esta norma en vigor, que sinala o galego como a lingua propia do país. Estes son os nosos protagonistas. Chámame Juan Miguel, son de Vimianzo, son o dueño dun bar, desde fai pouco, antes era socorrista. Mi nombre es Cristina González Patiño, trabajo de dependienta. Mi trabajo consiste de cara al público. Chámome Damián, Espasán de Inlema, son de Vimianzo, pero traballo aquí en C, aí ao lado, na piscina municipal. Fomos na procura dos clixés nos que se adoita dividir os falantes na nosa comunidade. Cristina responde ao perfil de castelán falante. Vive nunha gran cidade, A Coruña, e traballa nunha gran superficie. Juan e Damián, pola súa banda, cumpren o tópico do galego falante. Son dunha vila da Costa da Morte e traballan e se relacionan principalmente cos seus veciños. Bueno, o gallego, basicamente, de portas para fora en todos os ámbitos, sobre todo no bar, porque aquí a maioría da xente fala gallego, e a todos os sitios que vou sacando que se san fora de Galicia, falo gallego en todas partes. Desde pequeno hasta hoxe sempre usei o gallego, máis ben, na casa, no colegio, cos meus amigos, en todos lados. Aquí é o que se fala, o sea, o que fala a maioría, pues todos los días. Yo entiendo perfectamente el gallego, me puedo comunicar perfectamente en gallego, pero no suelo usarlo en mi día a día, porque ni en mi ámbito laboral, ni en mi ámbito familiar, ni con mis amigos utilizamos el gallego. Logo na casa sí que ca familia falo castellano, ca familia máis cercana, con miña nai, miñas tías, meus primos, educáronos así desde pequenos, pero vamos, unha vez que empezamos por aí a xogar cos amigos e tal, xa aprendemos gallego pola nosa cuenta e gallego para todo. O solo o castellano cando é totalmente obligatorio. E cando é obligatorio? Cando non me entenden. Cando salgo de aquí teño que falalo porque non me entenden ou basicamente eso, despois sempre. Pues utilizo as dúas indistintamente en función de onde a con quen tea falando. Me sale natural, un pouco tamén por educación, non sei, se me hablan en gallego, contesto en gallego. Por educación tamén, un pouco. Falando de educación, na escola, estes 3 mozos estudaron galego como materia obrigatoria en primaria e secundaria. Os 3 recoñecen que saben lingua galega, pero que existan clases en galego, algo que non ocorría cando estudaban os seus pais ou os seus avós, non quere dicir que a xente moza fale máis galego que antes. Xa non só porque fora ter mellor futuro, penso que antes aquí que estaba mal visto, por así dicirlo, que se falara gallego, entonces intentaban ocultalo e foi quedando así de generación en generación. E igual antes pode ser que tuvera máis mal visto que agora, mellor é tamén que agora a xente lle dá igual e fala o que quere, vamos, que non se deixe levar tanto por ese tipo de comentarios. De todas formas, aquí en Vimianzo hai bastante castellano falante, vamos, por así dicirlo. Digamos que o gallego que é máis na zona das aldeas, de arredores, pero que é no núcleo do centro, hai máis castellano falante do que parece. Eu creo que non existe eso de, ou polo menos aquí, por donde vivimos nós, creo que non existe eso de estar mal visto por falar gallego ou ben visto por falar castellano ou o contrario. Penso que moi pouca xente xa se fija neso. O uso real da lingua vai a máis ou a menos? Ha ido a menos, cada vez máis. Se utiliza menos, se habla menos. Que está vindo un pouco a tontería de falar castellano, como se gallego volvera a estar mal visto. Non mal visto como naquela época que podías ter represalias e tal, pero si mal visto como que eres menos ou que vas ser tratado de paleto ou calquera cousa, por así decirlo. Penso que é algo natural, a nosa lengua, está moi ben conocer outras e dominala, sobre todo, pero
cada un que fale o que queira, sin problema ningún. Sei de moita xente que, bueno, chegas a Coruña, vas comprar as multinacionales e la chica de turno falache castelán e contestas en castelán. A veces falando posiblemente peor castelán que si falaras gallego. Pues trabajo en una tienda de ropa y en mi día a día me dirijo a los clientes pues en castellano. A no ser que venga algún cliente que me hable en gallego, entonces yo sí que le contestaría en gallego tamén, ou hablaría con él en gallego. Tres son as áreas delectais do galego, os bloques occidental, central e oriental. Juan e Damián son de Vimianzo e están orgullosos de falar con seseo e geada, trazos característicos da Costa da Morte e, polo tanto, do bloque occidental. Para eles é unha marca distintiva que non debería perderse. Penso que é moito máis bonito a geada, o seseo, que identifica a túa zona. Eu agora vou a Coruña e digo, hostia, ti tens que ser de Vimianzo, tens que ser da Costa da Morte polo seseo. En cambio, vas a ven outra zona aquí, ti tens que ser de tal, de Lugo, polos que din Mau en vez de Man ou así. Unha cousa que me chama bastante atención é que cambia, como pode chegar a cambiar de un pueblo a outro en un trayecto o sea, en un trayecto tan corto, por exemplo, en 15 kilómetros, como podes saber, por exemplo, que nós somos de Vimianzo polo acento, onde Camariñas é de Camariñas, ou che poden chegar a diferenciar só pola forma de falar. Variantes faladas do galego non existen na escrita. A necesidade de crear un galego común provocou hai 10 anos a elaboración por parte da Real Academia Galega e o Instituto da Lingua Galega do coñecido como galego normativo. Unhas normas ortográficas e morfolóxicas que, a pesares de que tiñan que enraizar co galego de sempre, reciben críticas dos nosos falantes por todo o contrario. Os nosos protagonistas non atopan este galego máis alá da Xunta, dos libros de texto e dos medios de comunicación públicos. Estou un pouco en contra do que é o galego normativo, que cada ano apareza unha nova variante dunha palabra, porque entonces eso non é o galego de toda a vida. Se este ano pos unha norma nova, cambias unha palabra, e estas cousas de dicir grazas en vez de gracias ou gracias. Non sei en que se basan realmente para facer ese tipo de cambios, non sei se ven que vai ser unha mellora despois a hora de falalo ou algo, pero eu non lle vexo moito sentido os cambios eses. Yo creo que deberían de haber mantenido un pouco máis el gallego tradicional, ¿no? Quizás. Chegou o momento de que os nosos entrevistados, xa convertidos en expertos de galego, definan como se de lingüistas se tratara o estado da lingua. Mayoritaria, minoritaria ou minorizada? Minoritaria non, minorizada. Creo que sí, que está moi extendida, moi utilizada, moi todo, pero que parece que o queren poñer como a ciertas cousas concretas, sabes? O que falamos de que sea de pueblo, que sea de tal, non sei, creo que está minorizada pola xente, ou infravalorada, ou miles de palabras que ninguna debe ser boa, vamos. Eu creo que é mayoritaria, non? Penso que sí, que é mayoritaria. Eu penso, home, que a conoce todo o mundo, eso está claro. Despois, penso que a maioría da xente que a usa, incluso ahora nos colegios ou universidades ou que sea, falase máis gallego que antes. Minorizada, yo diría. Y sobre todo en Coruña, yo pienso que en una ciudad como Coruña asociamos más el gallego pues, a gente de pueblos o parte un pouco máis cerrada de Galicia, ¿no? Non todas as comunidades poden ter dialectos do castelán ou do catalán ou do vasco. Entonces, joder, xa que temos unha lingua propia, pues, disfrutar dela e usala. Non, penso que é para presumir, non para avergonzarse, vamos. Eu conozco bastante xente que, como a min, por exemplo, que ou fala gallego ou fala castellano, que non usa algunha das outras dúas, pero despois hai moitos casos que sí que usan as dúas lenguas e que viven totalmente en armonía entre elas, vamos. Penso que se poden usar as dúas. La verdad es que yo pienso que el gallego y el castellano no deberían de ser contradictorios entre sí, se deberían de complementar, ¿sabes? En nuestro día a día y que ojalá supiese todos más idiomas como el gallego y el castellano poderlos complementar en mi día a día, ¿no? E que mellor para rematar que ollar para o uso real que fan os mozos do galego. Unha concursante galega de Gran Hermano dixo isto ante millóns de espectadores. Sí, en el cole todos nuestros libros de texto eran en gallego. ¿Sí? Ah, pues yo estaba convencida con esto de que, ¿sabes? De que es como secundario. A ver, las clases nos estaban en castellano, porque las profesoras no hablaban en gallego, pero los libros de texto estaban todos en gallego, todos. ¿Qué? Ah, pues mira, pues tampoco está tan perdido, pero ¿no? Bueno, yo hacía la trampa y los compraba en castellano. De verano, yo estaba en un pub con unos amigos, ¿no? El pub de una amiga mía. Entonces, de repente vi a uno de mis amigos con un chico súper guapo. Y digo yo, joder, qué chico más guapo con el que estás, tal. Me dice, es mi primo. Y es tu primo, sí, es mi primo y tal. Y yo, pues preséntame a tu primo, tal, tal. Y dice, vale, te lo presento. Y llega tal, y dice,
ven, tal, fulanito, ven. Mira, te presento a una amiga, se llama Marta y tal. Se llama Tata. Y yo, encantada. Y él, encantado, tal. Y ahí, de repente le digo, no sabía que eras el primo de tal. Y me dice, sí, son o primo de tal. Y digo yo, habla gallego. Y me dio un bajo. Qué fuerte. Viene un tío que está buenísimo, pero habla un gallego súper cerrado. ¿Te atrae igualmente que si hablara castellano? Igualmente no. Ligas máis en galego ou en castelán? Eu non ligo de ninguna das dúas maneiras, pero máis en gallego porque me expreso mellor que en castellano. Cal é a palabra que máis usas en galego? Vale, en tacos. Uf, agora sí me merda, supoño. Sí. Merda, claro, porque merda ti insultas a calquera e acompáñalo en de merda. E se chamo gilipollas, pues bueno, pero chamo gilipollas de merda como que intensifica un pouco. Entonces merda sempre parece unha palabra chula para poner ao final da frase. Yo creo que manda carallo es una frase típica gallega que se usa bastante. Manda carallo, rascacona, ¿no? Os tacos, polo general, en gallego sonan moito mellor que en castellano. Sí, suena muchísimo mejor en gallego que en castellano. O galego di moito de nós. Non só serve para comunicarnos, é tamén a lingua que nos diferenza fronte aos demais falantes. E ademais se quende reforzar o sentimento de pertenza a unha comunidade. Memoria. En tempos de Franco, Andrés do Barro colocaba no número 1 dos 40 principais o seu Corpiño xeitoso. Que muller máis xeitosa que eu encontrei. Que doces foron. A única canción en lingua cooficial que o conseguiu na historia, pero non hai que coller o tren de do Barro e ir moi lonxe para topar exemplos máis recentes do potentes que eran as mensaxes contadas e cantadas en galego. Fraga na transición puxo o seu grande area co seu eslogan electoral, pero foi máis tarde, nos anos 90, cando chegou o exemplo de visualización plástica e musical dun fenómeno que paseniñamente se fixo un oco nos medios de comunicación. Estou unha lavadora, sacaime pronto daqui. Os cativos que se crearon vendo o Xabarín Club son os potenciais clientes das empresas de hoxe. E resulta que a marca Galicia funciona. Sinala un estudo do profesor da Universidade de Vigo, Alberto Pena, publicado este ano polo Consello da Cultura Galega. E confirma o xefe de marketing dunha empresa líder en telecomunicacións. Cando é algo que xurde así de xeito totalmente espontáneo, pois é, en xeral, moi ben recibido. Creo que fai que a xente teña máis confianza para dirixirse á empresa, para darte o feedback que teñen. Sen embargo, se fora unha cousa moito máis forzada, non? Parece que incluso incrementa as distancias cos clientes. Non? Creo que tería sido todo moitísimo máis complicado se non empregáramos o galego dende o principio para falar de comunicacións. Non? Dende hai 13 anos, a lingua vehicular da comunicación cos seus clientes é o idioma que emprega R en publicidade e o galego. O seu eslogan sempre foi este. R é un pouco diferente. A pesar de que un fondo de inversión británico se fixo hai 3 anos, coa maior parte das accións da empresa, a súa estrategia publicitaria se mantivo. O galego achega posibilidades creativas innovadoras. Eu sinto que nos abriu as portas a posibilidades que nunca pensaba que foran posibles, non? Porque toda a cultura galega, as nosas frases e os nosos xeitos de dicir as cousas, non? Vimos que abría un mundo de posibilidades que incluso para as axencias de publicidade era totalmente descoñecido, non? Entón, para min, empregar o galego foi unha porta a un mundo de creatividade absolutamente por descubrir, que estaba totalmente sen traballar, e no noso caso fixo o noso traballo incluso moitísimo máis fácil o galego, non? Hoxe en día, as empresas teñen cada vez menos presuizos á hora de lanzar as súas mensaxes na lingua propia do país e, ademais, reforzadas cos símbolos da nosa idiosincrasia. O icónico "Vivamos como galegos" foi a oportunidade de reivindicar a autenticidade e a diferenciación a través do galego. Vivamos como galegos! As cousas boas da vida sempre estarán aí. Pois eu me moi ben, tío. Eu tamén.
Porque é importante sentirse como na casa, en familia. Xa verás, home, mas non será. A industria da dobraxe tamén se beneficiou do emprego da nosa lingua. No eido da ficción son milleiros os exemplos. Será un placer. Oh, que riquiño. Mira que che teño visto barrabasadas na miña vida. Xa che dixen que foi un accidente, collerías unha focha ou algo así. O coche non colleu focha ninguna. Estaba bébeda. Non é así, suele. Saca manda aí, merdeiro. Punta de mangañón, ven. Vou te espolar vivo e te forcar pas túas tripas. Mátote. E te matar. Escoítame, Rambo, estás acuralado. E lo non empecemos a chuparnos las pirolas aínda. Se as películas dobradas en galego non son as mesmas para audiencias están en castelán, cos spots pasa o mesmo. Por iso, moitas marcas de renome adaptan as súas campañas estatais cando son emitidas en Galicia. Dende hai moitos anos. É certo, non se dispersa. Pescanova, o bo sae ben. Xa non é só unha cuestión de creatividade ou compromiso. O galego é un bo negocio e non só funciona en publicidade, na música ou no audiovisual. A nosa lingua vístese na rúa. A interface que permite a nosa relación cos ordenadores, móviles ou mesmo as redes sociais tamén está disponible en galego. E como no fondo se trata de sumar e non de restar, compre non ser excluinte. Empregar o sentidiño e deste xeito captar clientes, sexa cal sexa a lingua para chegar a eles. É o sentidiño, non? Como lle chamamos, non? O sentido común. Entonces, pois o galego non é unha cousa que se trata de impoñer, axeitándose o que prefiren os clientes, non? En cada caso. A lingua galega sempre buscou o seu sitio na cultura e a arte e tivo mellores e peores épocas de visibilidade e presenza na literatura, a poesía, o cine, o teatro, a televisión, a música ou internet. En este sentido, a súa evolución foi notable. Pero é suficiente? O galego ten hoxe en día o lugar que merecen as librarías, as pantallas e os escenarios? Algúns artistas procuran que así sexa. É o caso de O Puto Coque, un rapeiro vigués do barrio de Coia, referencia da cultura hip-hop en España. Foi un dos pioneiros galegos en poñer en práctica este estilo musical sincopado, herdado dos barrios marxinais neoyorquinos. Elixiu o castelán para rapear, pero hai uns anos pasouse o galego. Eu son fillo dunha vasca e dun catalán, entón eu na casa non falaba en galego. A miña paranoia co galego, non, por decirlo así, o meu ceque con este tema surdiu no momento no que eu empezo a moverme tamén por sitios fora de Galicia, no que me atopo con xente galega ou fillos de galegos que manteñen a cultura dun xeito forte, sabes, que está ben arraigado neles. Non me motivou a realidade daqui a facelo, motivoume máis ben o sentimento que atopei en emigrantes aí fora, pois empecé a tomarme isto como algo como un deber, como algo que teño que facer. O meu galego, como digo na canción, é combativo, non é normativo, sabes? O Puto Coque confesa certa escaseza na súa lista de vocábulos, unha desvantaxe que se compensa coa facilidade que ao parecer ten a lingua de castelao, a nosa lingua, de acomodarse mellor nas rimas e nas súas composicións rapeiras. O galego é un idioma bastante máis bonito para a poesía en xeral. Ten bastantes monosílabos, sabes, onde en castelán dis mano, aquí dis man, e cousas así, que é como inglés, que onde dis amigo, eles din friend, entón todo como máis en, friend, clen, sen, todo soa como máis guapo. O que pasa, no meu caso, é que eu, claro, non teño tanto vocabulario como me gustaría ter, sabes? O sea, eu teño que reconocer os meus puntos fracos, e o meu punto fraco é que sí, quero facelo, pero tampouco podo falar de todos os conceptos da vida porque non teño todas as palabras. De momento, estou aí niso. O seu actual vocabulario foi suficiente para crear varios temas en galego, entre eles o seu famoso Gal Ego, e tamén unha versión do himno de Galicia. Recoñece que grazas á súa versión que gravou na Habana aprendeu a letra do himno galego, un labor didáctico persoal que tamén se estende a outros públicos. Agora xa sei que hai outros rapaces que escoitan a miña música e que se saben o himno gracias a iso, ou que gracias á canción de galego estáse a pasar en institutos e os rapaces aproban a asignatura, porque cando entran os autores das letras galegas están todos os nomes ditos aí en Scratch. Claro, eu me imagino os rapaces, cando cae a pregunta, recordando de escoitar a canción, as Rosalía, Castelao. Pequenas satisfaccións que contrastan co rexeitamento do sector e dos seus propios compañeiros pola súa elección.
O camiño da lingua galega está a ter certas peaxes para este rapeiro. A xente que está no propio rap, a maioría mal. Queren que lles digas calquera flipada en inglés mal pronunciada, que te metas en camisas once varas por galego. Sabes, teñen o complexo metido no corpo. Os canles de televisión, de videoclips nacionais, mandaronnos un mail conforme non puñan o vídeo só porque estaba en galego, cando eles emiten en francés, en inglés e toda esa historia. O solto para que se saiba e tal, tamén como se saiba que nunca tiven unha subvención por facer nada en galego, ningún vídeo, ni nada, todo o contrario, sabes? Foi un gasto que tiven eu e os que me axudaron a facer aquel vídeo, sabes? Entón, pois vai así, hai un complot extraño, sabes? Eu penso, sabes por qué? Penso que porque realmente hai algo interesante detrás que como a xente espabile, van dicir, que pasa? Que pasa aquí? Belén Regueira, licenciada en xornalismo, guionista, locutora de radio e presentadora de televisión. Facetas profesionais que desenvolveu sempre en galego. Unha coruñesa convencida galego-falante que desmonta o tópico de que na cidade herculina non se fala galego, tendo en conta ademais que comezou falando castelán. Eu cando me preguntei por que falaba en castelán ou por que non falaba en galego, deime de conta de que non era unha decisión evidentemente que tomara eu. Era unha decisión que tomaran por min, a que eu simplemente me acomodara. Chegada a adolescencia, pensei que era momento de tomar eu as miñas decisións e decidir en que quería falar. Os meus avós eran galegofalantes, os meus pais eran galegofalantes, a min dábame rabia ser eu quen crebase, ser eu a xeración na que iso se crebase, e decidín así pasiño a pasiño pois reincorporarme de alguna maneira. Eu sempre falara algo de galego, os meus avós, ou unha aldea que era o territorio no que se falaba galego, e empecé a traelo tamén para a Coruña. Quizáis moitos de vós encaixades neste perfil de galegofalante, a que se deventou o tópico de que as cidades son territorio vetado galego. Realmente os coruñeses falan a nosa lingua? As cidades non son só unha. A min dixeron xa de pequena que Coruña sabía polo menos dúas. A Coruña dos Cantóns e a Coruña de Ronda de Outeiro. Eu son da Coruña da Ronda de Outeiro e a verdade é que somos maioría, así é todo. E esa imaxe que en certo momento tivo bastante fortuna, fora da Coruña e na Coruña tamén, eu creo que nos cremos un pouco aquela imaxe da Coruña que pensaba que despois da Ponte da Pasaxe había un abismo e non había nada, que querían, ou parecía que queríamos saber máis de Nova York que da Laracha, non? En esa outra Coruña, na Coruña de Ronda de Outeiro, que é moi grande, sí que se fala moito máis galego do que parece. Ás veces de maneira máis íntima, como tamén ocorría co catalán, ás veces de maneira menos pública ou desde logo menos institucional, pero nas casas falase moito galego, nas tendas falase moito galego, nos bares falase moito galego, así que, sí, en parte é verdade, pero en parte é mentira. Esta comunicadora recibiu o premio Mestre Mateo da Academia Galega do Audiovisual polo seu traballo no programa O País dos Ananos, a convivencia que tivo cos cativos galegos das 4 provincias durante a emisión do Espazo fixo que chegara a unha conclusión que relatou así. Se algo teñen os cativos é capacidade para aprender. E sería triste que os grandes decidísemos por eles que saber galego é un coñecemento prescindible, no que non é necesario chegar á excelencia ou que só quita tempo para outras cousas, porque o coñecemento sempre suma. É o coñecemento e non o descoñecemento que nos fai libres. E só quen sabe pode escoller. Seguro que absolutamente todos estamos de acordo na total capacidade dos nosos nenos para falar con soltura en galego, en castelán, en inglés e en cantas linguas que iramos aprenderlles. Pois aprendámosdelas, de verdade. Era consciente de que estábamos tendo ese debate ou non estábamos tendo realmente ese debate, e a mí sí que me gustaba procurar outro tipo de argumentos para termos ese debate e de tamén dar unha perspectiva diferente sobre o uso de certas palabras que se estaban utilizando nese debate, como, por exemplo, o da liberdade de elección, non? Sí, amigos, Belén estaba falando naquel momento do decreto do plurilingüismo. Era o 2009, co goberno de Núñez Feijóo recén chegado ao poder.
Para ela, ser plurilingüe pouco ten que ver coa proposta da Xunta. Entendendo que para min significaba o plurilingüismo, que desde o que somos podemos aprender outras moitas cousas. Pretender que tratando as linguas de maneira igual conseguimos un resultado igual, non creo que científicamente se poida soster. Para un rapaz, por exemplo, dunha cidade galega, as oportunidades de escoitar galego, de falar galego, de ler en galego, son moito menores. Xa se dixo moitas veces que tratar igual os diferentes non é tratar igual, é ao final perpetuar unha situación de desigualdade. E agora que xa coñecemos un chisco máis a Belén, imos desvelar un segredo a voces. É neofalante, unha especie particular, pero máis numerosa do que pensan. Neofalante parece unha enfermidade, pero non é grave, nin mortal, nin nada así. Ten unhas características determinadas no que é a adquisición da lingua, porque cousas ou características ou trazos que se adquiren de maneira aparentemente sen esforzo cando somos pequenos, cando somos máis grandes, ás veces hai que reflexionalos ou facelos conscientes. Así que suscita ás veces preguntas ou reaccións, ou é un proceso divertido tamén. Pero ao final está en maus de todos os que vivimos en Galicia, de que nós que iramos seguir falando galego, que iramos seguir tendo ese patrimonio ou non. Hai quen rompe tópicos, pero os números din que o 54% da poboación fala galego. Eso sí, unha poboación que vive principalmente no rural. Se os máis pequenos están cada vez máis lonxe do galego, se non o falan de xeito natural, estamos a perder unha xeración de galegofalantes? Será o galego nos vindeiros anos unha lingua morta? Así rematamos o próximo sábado un novo Informe en V. Tía, tengo resaca, me dio la cabeza. A mí me parece increíble. Esto es una tomadura de vamos a entrar y no va a haber nada. ¿Recuerdas cuando nuestro padre hablaba de esta gente que ya había desaparecido? ¿Cómo te imaginas que es lo que hay ahí dentro? Sí, pero antes eran músicos. Eu non sou unha reliquia. Non sou unha obra de arte. Canto tempo vai durar isto? Cantos vais estades aí fora? Por que hablas esa lengua? Gente como tú está extinguida. Vasme deixar morrer aquí? Vasme deixar morrer aquí? Vasme deixar morrer aquí? Vasme deixar morrer aquí? Señor, ha acabado su tiempo.